Nesta segunda parte do tema dedicado á xestión de reservas, imos en primeiro lugar falar de como se seleccionan ou como se deberían seleccionar as áreas prioritarias para a conservación. Vimos na parte anterior do tema aspectos relacionados co que se denominan os puntos quentes da biodiversidade e agora iremos ver algunhas estrategias alternativas ou complementarias que nos permitirían optimizar as redes de espazos protegidos. Ademais, nesta segunda parte falaremos tamén dos tamaños mínimos que deberían ter as reservas protegidas co fin de obter diferentes tipos de obxectivos. Chegaremos a eso dende diferentes puntos de vista, complementarios en función de organismos diferentes e en función tamén de puntos de vista non sempre compatibles entre sí. E finalizaremos tamén no tema cunha parte dedicada aos espazos protegidos, vendo exemplos concretos da área de sistemas da área de espazos protegidos da América Latina e tamén moito máis cercano de como é a distribución dos espazos protegidos en Galicia. Ben, empecemos entón coa cuestión da selección de áreas para conservación, que é o que temos nesta diapositiva. Aquí vos puxen tres ideas básicas que están detrás da selección destes espazos. En primeiro lugar, o número absoluto de especies é un dos criterios e indicadores que se ten empregado que se ten proposto para determinar cales son as áreas prioritarias. Cantas máis especies haxa nunha zona, máis prioritaria sería esa área. Por outro lado, tamén é complementario o anterior pensar en das especies presentes cales son aquelas que realmente están cunha distribución restringida e, polo tanto, teñen máis probabilidades de extinguirse. Imaginemos unha zona que tivera moitísimas especies, pero todas esas foran especies de ampla distribución. A compararíamos con outra zona similar en cuanto a número de especies, pero que a maioría das especies presentes foran moi limitadas en cuanto a distribución. Obviamente deberíamos dar prioridade a este segundo espazo. Na diapositiva tamén se mostra en terceiro lugar a cuestión da diversidade taxonómica. Isto é relativamente importante para ter presente que o concepto de biodiversidade é xerárquico, como comentamos no seu momento, e polo tanto podemos ter unha serie de organismos que forman parte desa diversidade e ser entre eles moi parecidos ou, pola contra, ser entre eles moi diferentes. E canto máis diferentes sexan dende un punto de vista taxonómico, isto seguramente implicará tamén moita máis diferenza dende moitos outros puntos de vista, incluindo tamén os aspectos de comportamento que comentaba no seu momento como unha parte fundamental da biodiversidade. Así que este sería o terceiro aspecto a ter presente a hora de priorizar espazos. Imos ver un par de exemplos. Un exemplo está baseado nos espazos protegidos de España, da Península Ibérica, e temos aquí puntos de interese baseados na función da flora. E aquí se empregan, este é un artigo, aquí tedes a referencia publicado en Quercus, empréganse dous formas de ordenar os espazos. En primeiro lugar, as áreas de conservación prioritarias según a súa riqueza en número de especies. E en segundo lugar, como cambiaría o listado si, en lugar de considerar exclusivamente o número de especies, se dera prioridade ás especies de distribución máis reducida que albergan eses espazos. Entón, aquí temos os 10 primeiros espacios en cada unha das dúas formas de ordenación e podemos ver que o primeiro espazo é Sierra Nevada, tanto nun caso como no outro. Serra Nevada, coas súas montañas de máis de 3.000 metros situadas no sur de Europa, é un lugar excepcional dende moitos puntos de vista e por iso ten unha enorme diversidade florística e, ademais, moitas especies de distribución restringida. Por exemplo, aquí teríamos 117 especies presentes só coa protección de Sierra Nevada, o que representaría un 14% da diversidade de especies vegetais da península. Mentras que se vamos engadindo espacios, por exemplo, Pirineos, a Sierra de Grazalema, a Cordillera Cantábrica, a zona de Coimbra, a zona xesífera do Tajo, as sierras de Algeciras, Pirineos, Cabo de Gata e as sierras de Cazorla
e El Pozo en Jaén. Con estes teríamos unha diversidade acumulada dun 52% da flora ibérica, o cual realmente é importante, son só 10 espacios. Pola contra, se nos vamos á distribución de especies con área limitada, aquí o primeiro lugar sería sendo como antes Sierra Nevada, pero xa cambiaría moito o resto dos espacios. Podemos ver que aparece Ibiza, que aparece, bueno, cambia de lugar a Sierra de Algeciras e de Cazorla, que suben en cuanto a importancia. Antes Cazorla, por exemplo, estaría no punto 10, agora pasaría a ser o punto número 4. E en xeral aparecen novos espazos que antes non estaban. O sea que, como vemos, estas dúas formas de analizar dan lugar a prioridades diferentes. Por outro lado, temos que ter presente que a conservación en moitos casos ten problemas de índole xeográfico exclusivamente porque existen fronteiras políticas. Se nos ordenamos os países en función da riqueza de endemismo en diferentes grupos de organismos, podemos atopar como hai unha serie de países que sistemáticamente están entre os primeiros puestos e outros que, sin embargo, pois cambian en función do grupo de organismos que nos consideremos como prioritario. Isto como número total de especies e isto como número de especies endémicas. Bueno, estes son datos un pouco antigos, de 1998. Probablemente algunhas cousas cambiaron, no senso de que, por exemplo, actualmente Ecuador, que aquí aparecía para as aves como o país número 5, está sendo considerado, se non o primeiro país, bueno, comparado con Brasil, evidentemente polas dimensións é unha diferencia notable, pero está nun posto bastante superior. A cuestión é que as fronteiras políticas dan lugar tamén a un problema a hora da diversidade, da conservación e do establecemento de espacios protegidos, porque a distribución dos grandes biomas, neste caso para América Latina e o Caribe, pois non se corresponde coa distribución dos países. É dicir, as fronteiras políticas evidentemente non teñen nada que ver coas fronteiras bioxeográficas. E isto implica que deberíamos de ter presentes as fronteiras políticas á hora da elección de espacios protegidos, tentando a coordinación internacional, que é algo moi importante. No mundo real, a conservación pois se realiza dunha maneira bastante oportunista. En prácticamente todos os países a historia detrás da creación de cada espazo protegido a veces é unha anécdota ou incluso por así decir, o empeño dunha soa persoa que foi a que realmente consigue que eso acabe sendo protegido. E iso realmente pois implica que non se están seguindo pautas obxectivas, cuantitativas, científicas a hora de elegir os novos espazos. En Australia, que esta imaxe que poño é dunha serie de prados e todos estes que vedes son eucaliptos, a pesar do seu aspecto que parecen árbores diferentes, pois en Australia, se vemos un gráfico como este onde se representa a fertilidade do solo frente á topografía, grado de inclinación, moi inclinado, moderado ou relativamente unha chaira, pois temos que a porcentaxe de área protexida, como podemos ver neste gráfico, é moi elocuente. Donde se concentra? Pois nos lugares que teñen baixa fertilidade e que ademais son, como consecuencia en parte deso, de unha inclinación moi importante. Son os lugares que basicamente a especie humana non reclama para os seus usos, é dicir, non os precisamos porque non son útiles para a silvicultura, tampouco para a agricultura, moito menos para colocar as nosas cidades ou instalacións aí. Por eso esas son as áreas protegidas de Australia. A maioría das zonas de interés que estean en cualquera outro tipo de combinación non se protexen. E isto é evidentemente un problema. Se queremos empregar criterios de tipo obxectivo, poderíamos seguir as indicacións de Bibi neste artigo, que se denomina precisamente así, seleccionando áreas para a conservación, e que proporciona estas liñas maestras para a elección das zonas protegidas. Dice que en primeiro lugar deberíamos elexir, incluir na rede de reservas todos aqueles sitios que algún tipo de protección xa teñen. Por varias razóns. Básicamente, a cuestión é de tipo social, non dar marcha atrás porque en moitos casos isto podría ter un efecto contraproducente. Aínda que pode haber lugares
que, dende un punto de vista obxectivo, aínda que estean protegidos, non sexan precisamente os de maior interés e que pode haber moitos lugares que non estean protegidos e que teñan máis interés. Pero históricamente foi así e esta sería a situación. En segundo lugar, pois se poderían seleccionar aqueles sitios que permitiran a protección das especies máis raras. É dicir, que o que vedes aquí, basicamente, é o que comentamos no seu momento como análise de carencias dunha rede de espazos protegidos. O que a proposta é basicamente iso. Imos, polo tanto, buscar aqueles lugares que maximizan a protección das especies máis raras. En terceiro lugar, pois, poderíamos complementar a lista con aqueles outros lugares que, de algún xeito, aumentaran a protección tendo en conta os lugares que xa están protegidos, é dicir, cales son os sitios que aumentarían ou complementarían mellor o que xa está protegido. Isto deberíamos repetir hasta que tiveramos un número mínimo de hábitats preestablecido para cada unha das especies de interés. Evidentemente, non pode ser para cada especie en absoluto, senón para as especies indicadoras, que normalmente serán grandes vertebrados e especies de árbores ou grandes especies emblemáticas dentro do reino vegetal. E finalmente, pois se podería revisar a lista por se ver algún lugar que poderíamos considerar parcialmente superfluo. Isto é así porque, evidentemente, isto sería unha lista de máximos de todo aquilo que se podería chegar a protexer, pero o que realmente se pode protexer normalmente está moi lonxe desa lista de máximos. Por iso, canto máis realista sexa este elenco de espazos sería moito mellor. Ben, se pasamos a falar das características cruciais do deseño de reservas, imos empregar estas 4 ideas que están aquí indicadas. Imos falar de como serían as áreas mínimas, cales son os tamaños mínimos das áreas protegidas para que sexan viables. Hoy imos abordar esta cuestión, como comentaba ao principio, empregando diferentes criterios, diferentes puntos de vista. En segundo lugar, tamén falaremos un pouco de, en lugar de área mínima para a reserva, cal sería o tamaño mínimo da poboación das especies emblemáticas que deberíamos tentar de protexer e en función de eso establecer a área, é dicir, que sería unha aproximación contraria á anterior. Complementaria máis que contraria. En terceiro lugar, é moi importante, e isto é a conservación no mundo real, ter en conta tanto o contexto espacial donde se atopa cada unha das reservas e que tipos de problemas pode ter para a súa conservación a longo prazo considerando o que rodea a esa reserva e finalmente o contexto social, porque a conservación, como falamos no tema dedicado a aspectos sociais, evidentemente precisa de apoio da sociedade e precisa informar á sociedade para que ese apoio estea baseado non nunha creencia ou nunha simple desexo, senón en considerar os aspectos positivos que precisamente os espazos protegidos nos aportan á nosa sociedade. Ben, empezamos entón polo primeiro, áreas mínimas. Sabemos que hai unha enorme fragmentación de hábitats, vimos imaxes neste tema na lección anterior, e estudios realizados con diferentes especies de aves, imos empregar bastante as aves e os mamíferos porque son os animais máis emblemáticos e ademais os máis empregados neste tipo de traballos. Eses estudios con aves levaron á conclusión de que unha reserva que teña menos de 1 km² non vai ser útil en absoluto, e en aqueles lugares tropicais mínimo entre 25-30 km ou incluso 100 km². Aínda así, 100 km² é xeralmente demasiado pouco. Cando as manchas de hábitat oscilan entre 1 e 25 km², que como veremos é o tamaño de moitas das reservas naturais establecidas, descubriuse que a taxa de extinción das aves no primeiro século está entre un 10 e un 50%. É dicir, en só 100 anos podemos perder a metade das especies de aves que vivían alí. Así que isto é moi importante. Isto ímolo ver agora en algúns exemplos. En segundo lugar, temos tamén estudios realizados coas extincións históricas. A que nos referimos con isto? O estudio de illas que se formaron despois do cambio do nivel do mar no Pleistoceno, que polo tanto estiveron unidas aos continentes
e hai uns 7, 10, 15 mil anos, depende do tipo de illa e do lugar onde estea, pois se transforma nunha área aillada do continente. Entón, cando se estudia a perda de especies desas illas, vendo as que deixaron restos fósiles e, polo tanto, sabemos que aí estaban, pero xa non están, o que se ten atopado é que illas que tiñen máis de 7.000 km², pensade que é unha illa ben grande, perderon o 51% das súas especies dende a formación desa illa, mentres que illas de 145 km², relativamente pequenas dende este punto de vista, pero moi grandes para ser unha reserva, perderon ata o 92% das súas especies. As illas que teñen menos de 200 km², 250 km², pois son, dende este punto de vista, iguais ás illas verdadeiramente oceánicas, que son aquelas que nunca tiveron contacto con continentes, por exemplo, as illas dos Azores ou as illas dos Galápagos, que se forman por actividade volcánica no medio do océano e, polo tanto, todo o que chega ali é novo, non estaba previamente a formación da illa. Neste senso, polo tanto, o que se ten sugerido é que necesitaríamos parques verdadeiramente grandes, uns 2.500 km², para as aves, para que non se extinguiran máis de un 1% por século. Se empregamos os mamíferos como indicadores, pois as tasas de extinción dos mamíferos en parques africanos están indicando que nos primeiros anos están perdendo unha grande cantidade de especies, un 23% das especies nos próximos 50 anos, se estima para moitas destas reservas, e isto, por exemplo, ocurre en parques nacionais de grandes dimensións. O Parque Nacional de Nairobi en Kenia, que está ao lado da capital do país e é un parque realmente grande, ten, por exemplo, ten perdido os elefantes, ten perdido os leóns e foron reintroducidos, a pesar de ser un sitio, como digo, enorme en cuanto a superficie, pero evidentemente tan cerca como está da cidade, coa presión forte que existe, moitas destas grandes especies de mamíferos non teñen capacidade de persistir nun ambiente así. A maioría das reservas actuais son relativamente pequenas. Algúns dos autores que teñen estudiado isto suxiren que reservas maiores de 10.000 km² serán incapaces incluso de manter a súa fauna de grandes carnívoros. Podémoslo ver neste tipo de estudios que se teñen feito. Isto é para tres grandes parques nacionais de África, precisamente o parque de Nairobi que acabo de mencionar, que ten 2.000 km², ou, por exemplo, o Parque Nacional das Cascadas Murchison en Uganda ou o Serengeti National Park en Tanzania. E o que vemos aquí é o porcentaxe de especies de grandes animais que estarían ali presentes ao longo de unha proxección de 3, 4.000 anos, 5.000 anos. Evidentemente, isto é unha proxección baseada no que coñecemos dos primeiros anos de funcionamento destes espazos. E, como dice aquí na figura, este tipo de proxeccións teñen sido impugnadas, que decir, hai xente que non está de acordo con esta visión tan pesimista. Pero o que é certo, e, por exemplo, para o Parque Nacional de Nairobi, que é o máis pequeno destes tres, como comentaba hai un momento, pois sí que se extinguiron os leóns e os tiveron que reintroducir. Se extinguiron tamén os elefantes, non sei se nestes momentos se reintroduciron ou non, pero é evidente que estas extincións de grandes mamíferos ocurren en tempos moi breves. Un exemplo de tamaño de reserva, por exemplo, aquí vemos este cartel que corresponde ao Parque dei Nebrodi en Sicilia. Este é, como dice aquí o cartel, o parque máis grande de Sicilia, con 85.000 hectáreas, que son 856 km². Entón, como se compara este parque con este tamaño, 856 km², con a distribución das reservas a nivel mundial? É dicir, de que tamaño estamos a falar cando falamos de espazos protegidos a nivel do mundo? Ben, esta é unha distribución do tamaño de reservas por tamaños de clase, como vedes aquí está multiplicado por 100 km², así que isto sería 100 km² e así hasta arriba,
E o que vemos aquí é que o Parco de Inébrodi, que acabamos de comentar, caería nesta categoría das máis numerosas. O sea, a inmensa maioría das reservas, de feito o 97%, 98%, están por debaixo de 100% 10.000 kilómetros cuadrados. Esto era para 1986. Nós poderíamos pensar, bueno, pero as cousas están cambiando. Ben, pois calculei eso a partir dos datos da lista de Nacións Unidas de áreas protegidas e resulta que das 12.000 reservas, casi 12.700 reservas de 1997, o 98% son menores de 10.000 kilómetros cuadrados, que era unha desas valores que antes comentábamos, como que se estimaba que se son menores de 10.000 kilómetros cuadrados van perder a inmensa maioría das súas especies en tempos relativamente próximos do futuro. O Parque de Inébrodi, de novo, está situado aí. Isto era en 1997, a última memoria publicada polo organismo das Nacións Unidas para as áreas protegidas mostra esta distribución en tamaños, como vedes, por debaixo dun kilómetro cuadrado son o 48% das reservas, casi o 50%, e por riba de 10.000, que era o que estábamos a comentar, só hai un 0,2 das reservas. Isto é a conservación no mundo real. A nosa poboación é o suficientemente grande en todos os lugares do mundo como para prácticamente impedir a creación de reservas protegidas de grandes dimensións. Isto nos leva a un punto de vista bastante pesimista dende a protección das especies. Ben, seguindo coa idea das áreas mínimas, tamén poderíamos falar do tamaño crítico mínimo que se suxire como unha superficie que sería necesaria para a conservación a longo prazo de todas as especies desa área protegida. A reserva debería, polo tanto, corresponder, o tamaño da reserva, debería corresponder á asíntota da relación de especies área que comentamos no seu momento na teoría de bioxeografía de illas. Este tamaño, polo tanto, permitiría manter as especies sempre que a reserva, incluso se a paisaxe ao redor da reserva fora completamente destruída. Ese tamaño, como digo, está por riba das 10.000 kilómetros cuadrados que acabamos de comentar. Depende moito do tipo de especie e do lugar. Se empregamos os mamíferos para determinar o tamaño mínimo das reservas, as áreas mínimas, pois tendo en conta os requerimentos de campeo das especies de mamíferos, sobre todo dos grandes depredadores, se pode saber, por exemplo, que para manter 8 osos grizzly ou 8 lobos en Estados Unidos se precisan duns 600 km cuadrados e dende este punto de vista prácticamente ninguna das reservas norteamericanas é o suficientemente grande como para manter poboacións viables destes mamíferos. En realidade, porque obviamente con 8 osos ou 8 lobos non temos a protección da especie. Se precisan, dende moitos puntos de vista, uns 250 individuos como mínimo para garantizar a poboación a longo prazo e para eso se está pensando que se requiren entre 400 e 400.000 hectáreas dependendo do animal en cuestión. Podémolo ver neste gráfico de aquí para distintas reservas e distintas especies de América Latina. Temos distintas especies de mamíferos e de aves de gran tamaño, canto en cuanto a superficie precisa unha parella reproductora para manterse, e aquí o temos, isto está en hectáreas, e 250 reproductores. Quanto se precisaría? Por exemplo, para o mono de cara blanca, Cebus capuchinos, se precisarían uns entre 600 e 6.000 hectáreas. Se vedes aquí, por exemplo, para este animal, para o mono araña, entre 4,5, isto debe estar equivocado, e 14 hectáreas. Sin embargo, para o jaguar, precisaríamos máis de 800.000 hectáreas para manter unha poboación de 250 reproductores. Que área protexida é suficientemente grande na zona como para protexer estas especies? Pois aquí está indicado algunhas das áreas protegidas, o acrónimo está aquí debaixo, e incluso temos unha pregunta aquí colocado para o caso do jaguar, porque aparentemente en Centroamérica non habería ningún lugar
de suficientes dimensións como para proteger para proteger unha poboación de 250 jaguares. Para determinar estas áreas mínimas que acabamos de comentar, algúns experimentos a grande escala pois están sendo de grande utilidade. E aquí vedes unha imaxe tremenda de o que se ten feito en zonas do Brasil, onde isto é cerca de Manaus, onde se ten deforestado enormes superficies para convertilas en agricultura. E aproveitando esas circunstancias se conseguiu, dende o punto de vista da xestión, deixar áreas de distintos tamaños e a distintas distancias con respecto á selva, como vedes na imaxe, para estudiar que pasaba con esas áreas. Este cuadrado de aquí, como dice na figura, ten unha hectárea, é máis ou menos a superficie dun campo de fútbol, e este ten 10 hectáreas. Ben, estes experimentos indicaron que o efecto do borde e da distancia entre a reserva e o hábitat orixinal son de enorme relevancia e as manchas de 10 hectáreas como esta perden rapidamente ata 7 especies de grandes mamíferos e estas, de unha hectárea, perden prácticamente todas as especies de aves que poideran vivir no bosque. Polo tanto, crucial manter reservas de gran tamaño, o máis grande posible. Esa sería a única regla xeral que se poida dar. Ben, deixamos este aspecto e pasamos a unha segunda forma de abordar a cuestión do tamaño das reservas, xa non tanto polo tamaño da propia reserva, senón polo tamaño da poboación dos organismos que alberga. Imaginemos unha reserva que está pensada para protexer algunha especie concreta de organismo, un dos tres criterios que vimos no seu momento para a creación de espazos protegidos, a protección de grandes mamíferos ou grandes especies emblemáticas, e que se queremos que esa reserva sexa efectiva, que protexa realmente a esa especie, que require unha superficie relativamente grande, o que temos que calcular cal sería o número mínimo de especímenes dese organismo que deberían estar aí para que a poboación non se extinga dadas estas condicións que aparecen na definición. A probabilidade de extinción debería ser menor a 1% durante 100 anos e a pesar de todos os problemas que poidan aparecer de tipo demográfico, ambiental, xenético, de presión consanguínea ou catástrofes naturais que poideran aparecer aí. Por lo tanto, ese sería o tamaño de poboación mínimo viable para unha destas especies de interés en conservación. É importante todo isto da estocasticidade xenética e dos problemas xenéticos porque sabemos que a perda de heterocigosidade ten un efecto moi claro sobre a habilidade dos organismos para adaptarse aos cambios ambientais e que os funís, os colos de botella, pois precisamente dan lugar a esa perda da heterocigosidade. É dicir, se unha especie pasa, unha poboación dunha especie pasa por un período onde o seu tamaño é moi pequeno, perde unha enorme cantidade da súa variabilidade xenética e se pode producir, por efecto de funil, unha depresión consanguínea. Esa depresión consanguínea terá un efecto negativo sobre a capacidade de adaptación dos organismos que persistan. O tamaño efectivo da poboación se calcula mediante esta fórmula que vedes aquí, que é unha fórmula moi clásica en xenética de poboacións, é que n sub b sería o tamaño efectivo da población, número efectivo. En xenética se soe empregar en lugar de tamaño a palabra censo efectivo, pero prefiro o concepto, o término de tamaño, que é máis general. O censo se refire a aqueles organismos que se poden contar con moita facilidade, sería algo así como ter en conta ou contar todos e cada un dos individuos dunha poboación, cousa que non sempre é posible. De calquera xeito, o tamaño efectivo da poboación sería igual ao número de machos polo número de femias multiplicado por 4 e dividido pola suma de machos e femias. E este número de machos e femias que aparecen aquí son os que realmente se reproducen dentro da poboación. Así que canto máis desigual sexa o número de individuos de cada sexo, máis pequeno vai ser o tamaño de poboación efectivo. Decía que a heterocigosidade vimos xa nun tema anterior que ten unha enorme relevancia na capacidade de adaptación dos organismos e aquí vos poño 3 exemplos máis de dúas especies de moluscos, vedes aquí,
as fotos, e unha especie de peixe, neste caso a troita arcoíris. O que se representa aquí é o número de loci heterocigóticos frente, por exemplo, ao tamaño, ao crecemento, como vemos, canto máis heterocigótico, máis crece este organismo, e aquí temos efectos ao revés, o consumo de oxígeno cae a medida que o organismo é máis heterocigótico, e o número de características asimétricas tamén cae a medida que o organismo é máis heterocigótico para o caso da troita arcoíris, indicando que canto máis heterocigótico sexa o organismo, maior habilidade ten para manterse nun ambiente cada vez máis restrictivo. Así que a heterocigosidade, as cuestións de tamaño de poboación e as reducións drásticas do tamaño efectivo da poboación son moi relevantes. Aquí podemos ver que pasaría coa heterocigosidade cando hai un funil, cando hai un cambio de tamaño de poboación e como se perden a heterocigosidade. E quero poñer este exemplo do guepardo, que é unha especie emblemática dende moitos puntos de vista e que aquí é moi relevante. Se sabe que os guepardos teñen pasado por un funil, por un estreito colo de botella hai moito tempo, e a poboación actual ten unha baixísima variabilidade xenética. Así que é un exemplo curioso de un organismo que, a pesar de ter moi baixa variabilidade xenética, aínda ten unha poboación viable. Este estudio que comento aquí, con 55 individuos de varias poboacións de guepardos, non detectou ningún tipo de variabilidade xenética en 47 loci analizados. Hasta tal punto eran idénticos que parecían semelgos, que cando se insertaba un anaco de pel dun individuo noutro non había normalmente ningún tipo de rexeito, o que quere dicir que eran hasta idénticos dende todos os puntos de vista. E é un organismo, como digo, emblemático dende o punto de vista da conservación, pero curiosamente ten moi pouca variabilidade xenética. Ben, entón vemos xa ata este momento dúas das formas de determinar os tamaños óptimos das reservas. Primeiro, pola superficie mínima desas reservas e segundo, polo tamaño mínimo da poboación dos organismos que queremos protexer. En terceiro lugar, decía que era moi importante ter en conta o contexto espacial. O contexto espacial nos vai dar unha idea de como está situada a reserva con respecto ao que rodea a esa reserva. E aí, nestes gráficos, estes esquemas que vemos na diapositiva, pois hai unha serie de zonas de reserva, que é o que está aquí con esta forma coa P no interior, e que indica, por exemplo, unha zona protexida con área de protección ao redor, ou distintas situacións nas que podemos ver pois distintos tipos de situacións con áreas de amortecemento no interior, no exterior. Isto por suposto sería peor que isto, ou o ideal, que sería este diseño de aquí, que corresponde a unha reserva da biosfera, que falamos no seu momento como un dos tipos de reservas. Unha reserva da biosfera, según os estatutos do programa MAB, ten no seu interior a zona central de reserva estricta, unha zona de amortecemento que rodea a esa zona central e unha zona de amortecemento segunda que rodea a primeira zona, onde se van relaxando as cuestións ou as limitacións no uso das actividades. Isto sería, dende os puntos de vista espaciais, o ideal, ter protegido a zona de reserva frente aos posibles peligros que veñan de fora mediante zonas de amortecemento, de amortiguación ao redor do punto central. De feito, por exemplo, nesta imaxe que vemos aquí en falso color de Sevilla, a zona de Doñana, isto sería o Parque Nacional de Doñana. Pintei aí aproximadamente o que é considerado Parque Nacional. E como vemos aquí, ao redor do Parque Nacional de Doñana están todas estas zonas que pintei aquí en amarelo e que corresponde ao Parque Natural de Doñana. É dicir, o deseño do Parque Nacional e do Parque Natural de Doñana está pensado precisamente para protexer a zona núcleo mediante estas zonas de amortecemento ao redor, que como podedes ver son de gran dimensiones, casi tantas como o propio parque. Quere decir isto que protexe perfectamente a Doñana do que poida ocurrir fora? Pois non necesariamente. Aí, neste punto,
está a mina de Aznalcóllar, que hai uns anos produciu unha perda pola rotura desta balsa que mandou toda unha grande cantidade de lodos tóxicos río abaixo e que chegaron ata Doñana. É dicir que, como podedes imaginar, non hai unha garantía absoluta de que o que ocurre fora dunha reserva non acabe afectando o interior da reserva. A conectividade nas paisaxes é importante e pode ocurrir que aspectos catastróficos como este que acabamos de comentar teñan un efecto drástico sobre un área protexida, a pesar de ter zonas de amortecemento ao redor. A forma da propia reserva é tamén moi relevante. Se as reservas tiveran unha forma moi alongada, como esta mancha de paisaxe que vemos aquí, pois teríamos moito borde para protexer e moito borde por donde poden entrar precisamente os problemas. Así que as especies, por exemplo, que requiren hábitats tranquilos, terían dificultade para vivir nunha zona que fora moi alongada e estreita. E os custes de xestión son realmente maiores. Así que de aí deriva esa idea que comentamos tamén no seu momento da mellor utilidade dunha reserva canto máis redonda, por así decirlo, sexa, é dicir, canto minimice os aspectos derivados do borde. Outro exemplo de unha reserva que emprega o sistema de amortecemento é, como vedes aquí, o Yellowstone National Park, casi un cuadrado. Este sería a superficie. Fixadevos, é un dos máis grandes parques nacionais de Norteamérica, 898.000 hectáreas. 900.000 hectáreas, como vedes, unha superficie moi grande. Para darmos unha idea do que isto representa, pensade que en Galicia hai de monte unhas 2 millóns de hectáreas e aquí temos 900.000 hectáreas nun solo parque nacional. Ao redor do Parque Nacional temos o que se chama a zona do Great Yellowstone, que serían os National Forest, como vedes aquí. Son bosques nacionais que para o sistema de áreas protegidas de Estados Unidos é algo que ten unha certa protección, aínda que non corresponde a un parque nacional, pero ten unha certa protección. Aquí, por exemplo, se realiza silvicultura, mentras que dentro do parque non se realiza, e pretende precisamente servir de zona de amortecemento para o Parque Nacional. Ben, as regulacións do uso do solo evidentemente son moi relevantes á hora do contexto espacial. O que permitimos que se poida realizar ao redor dunha área protegida pode afectar precisamente a esa área. Entón aquí vos puxen isto de custodia do territorio porque é un concepto que se ten desenvolvido nos últimos 20 anos aproximadamente e que corresponde a un mecanismo que permite manter a utilidade para a conservación de espazos naturais que non teñen unha protección oficial, pero que, sen embargo, consiguen unha protección mediante un acordo entre unha entidade de custodia, que normalmente vai ser unha organización non gubernamental, tamén pode ser unha empresa ou algún individuo particular, que establece un acordo de custodia con os propietarios desa zona. E ese acordo consiste en dar a cambio do mantemento dunha certa xestión nas propiedades, pois unha subvención, por exemplo, de tipo económico ou algún outro tipo de contraprestación que o propietario máis a entidade de custodia acordan como a longo prazo. Isto quere decir que o propietario non cede a propiedade, sigue sendo o propietario dos terreos, pero sí cede certos usos á entidade de custodia, a cual a cambio paga ou subvenciona as actividades dentro desa zona ou calquera outra alternativa que se considere apropiada para manter os obxectivos de conservación. A custodia do territorio precisamente é útil neste tipo de situacións onde queremos rodear un parque protegido por zonas incluso privadas que poidan manter unha xestión compatible coa protección do espacio protegido. Foi incluída na última lei de patrimonio natural, finalmente é unha actividade que está perfectamente regulada na legislación española de conservación. Dentro dos aspectos de
espaciais, tamén é moi relevante falar da conectividade dos corredores entre poboacións e esa conectividade, o feito de que varias áreas protegidas estean conectadas, valga a palabra, valga a redundancia, mediante mecanismos que permitan unha maior migración dos organismos, é unha das posibles formas de manter dinámicas metapoboacionais funcionando de maneira correcta. Unha dinámica metapoboacional é unha dinámica onde unha grande metapoboación está constituída por varias poboacións locais dun determinado organismo que están conectadas entre sí mediante migradores e que, polo tanto, a dinámica total desa metapoboación se mantén gracias a que certas áreas teñen exceso de produción de individuos e outras áreas poden recibir a eses individuos que sobran en certos lugares e así manter a paisaxe funcionando. O que temos na imaxe é un exemplo para un licénido, Plebeius argus, parecido a este que aparece na fotografía, e neste caso nos mostra como a distancia frente á fonte de poboación e o tamaño da mancha de vegetación apropiada para esta especie determinan si se ocupa ou non se ocupa unha área. De feito, se vedes aquí, ningunha área por debaixo de 0,1 hectáreas está sendo ocupada. Os puntos negros son os lugares onde hai unha poboación e os puntos en blanco son aqueles onde non hai. Incluso áreas, como vedes aquí, zonas que están a distintas distancias, moi cerca ou moi lonxe da fonte. E o mesmo poderíamos decir que prácticamente imposible, non é o caso porque hai dous exemplos aquí, pero casi ningunha zona que estea a máis de 600 metros de distancia da zona productora vai ser colonizada. Así que, por exemplo, para esta especie xa sabemos mediante este tipo de análise que se queremos manter unha situación de metapoboacións funcionando, precisamos, por un lado, manter manchas que sean maiores de 0,1 hectárea e, por outro lado, que as distancias entre esas manchas non superen os 600 metros. E con isto permitiríamos manter unha poboación incluso máis grande da bolboreta en cuestión grazas a eses espazos que estarían conectados pola migración de individuos entre manchas. Esa dinámica metapoboacional que acabamos de comentar é moi importante e, de feito, cando se analiza, e isto está moi estudiado precisamente nas bolboretas, por iso os exemplos que estou colocando son de bolboretas, a medida que vemos como varían as poboacións ao longo do tempo, por exemplo, aquí vedes a tendencia que é unha certa tendencia a disminuir, aínda que non parece moi drástica, para o caso desta mariposa, desta bolboreta, ¿no? De Eufidria sedita, cerca de San Francisco, en California. Hai unha especie do mesmo xénero, varias especies do mesmo xénero aquí en Galicia e son moi parecidas a esta. Bueno, pois vemos aquí como ao longo do tempo a poboación tende a disminuir pouco a pouco, pero cando miramos as áreas concretas onde está, pois podemos descubrir que a área G se extingue no ano 74 e non volve a recolonizar, mentras que na área C a poboación está subindo de tamaño e na área H, sin embargo, está disminuindo. É dicir, que hai unha dinámica complexa das poboacións locais que constitúen esa metapoboación que a que vemos aquí. Entón, pois temos que ter presente isto á hora da xestión e de establecer os corredores para evitar que ocurra este tipo de situacións de extincións e favorecer o aumento ou polo menos a constancia da poboación. Como establecemos os corredores? Pois normalmente empregaremos os bosques ripícolas, como esta imaxe que vos poño aquí, de un regato en centro de Italia. Esos bosques ripícolas teñen unha serie de ventaxas, sirven para aumentar a taxa de inmigración, mantén polo tanto o número de individuos que se moven dun lugar a outro, tamén incrementa a área de campeo de moitas especies que precisan cobertura vegetal de bosque en zonas agrícolas. Eso lles dá unha posibilidade de escapar dos depredadores e tamén dá diferentes tipos de ambientes que prefiren ou que precisan moitas das especies. O sea que os bosques ripícolas son moi importantes dende un punto de vista dos corredores. Pero tamén teñen as súas desventaxas. Pois, por exemplo, poderemos mencionar como desventaxas o incremento da posible transmisión de enfermidades que se introduzan nunha área e que se transmitan precisamente polo corredor.
pode facilitar a expansión de especies exóticas que poden atopar no corredor a maneira de conectarse entre distintas áreas e incluso pode facilitar a propagación de algún tipo de catástrofe. Pode ser un incendio, non probablemente no caso dun bosque ripícola, que polo seu grado de humidade é moi pouco probable que se queime de unha maneira intensa, pero si outro tipo de catástrofes naturais se poden propagar con máis facilidade se existe un corredor non asociado precisamente a unha área ripícola. Aquí tedes outro exemplo de como se empregan precisamente as áreas con regatos para conectar distintas áreas protegidas. Isto é para Estados Unidos, en California e sur de Oregón, e temos distintas áreas protegidas en gris claro, distintas áreas que se proponen como corredores para conectar precisamente as áreas protegidas. E como podedes ver, eses corredores propostos precisamente empregan os regatos como lugares onde é máis fácil manter esa conectividade. Que anchura teñen que tener eses corredores? Pois é unha desas preguntas difíciles de responder, porque dependerá da especie para que nos consideremos eses corredores. Por exemplo, para lobos, tanto en Minnesota como Alaska, se considera que necesitan unha anchura mínima de entre 12 e 20 kilómetros e polo tanto teñen que ser moi amplios, pero por exemplo para os osos negros en Minnesota con 2 kilómetros parecía que chegaría, igual que para os pumas que vemos por aquí en California, ademais, Bobcats, 2 a 5 kilómetros de anchura, ¿no? Eso dependerá, como digo, da especie. Hai dificultades para a súa implantación, por suposto. Esas dificultades teñen que ver con cuestións de tipo político normalmente. Aquí vedes un exemplo onde se propón un corredor que estaría aquí para conectar zonas protegidas entre Costa Rica e Nicaragua e que ten dificultades precisamente porque se precisa unha colaboración internacional. Alternativamente a esto de os corredores simples que acabamos de mencionar, outra estrategia que se ten proposto é o que se chaman as redes con nódulos de uso múltiple, é dicir, con módulos de uso múltiple, perdón. Teríamos nodos ou puntos de maior interés, teríamos unha rede de reservas que conecta a eses puntos de maior interés e finalmente teríamos o que chamaríamos aquí os módulos de uso múltiple, que en grande medida se corresponde con o deseño das áreas protegidas dentro das reservas da biosfera da UNESCO e terían, polo tanto, unha zona central estricta de protección e unha serie de zonas de amortecemento ao redor das quais se permitiría outro tipo de acción. Aquí tedes exemplos deso para Florida, en Estados Unidos, onde hai áreas que están xa protegidas, que son en gris, as áreas en negro que se propoñen para transformar en áreas protegidas, aquí ademais para adquisición, e as zonas que se supón que deberían servir en gris claro para conectar, como vedes a través do río, as áreas protegidas. Isto sería unha rede con nódulos ou zonas de maior interés e corredores para conectar as áreas que se consideran relevantes para a conservación. Ben, con isto temos unha visión bastante general dos distintos aspectos relacionados, como acabamos de comentar, con o que sería o tamaño das áreas protegidas e o contexto de tipo espacial, é dicir, como temos que distribuir as nosas áreas protegidas no espazo para maximizar a súa efectividade. Vamos deixar aquí isto. Na próxima lección, nas próximas aulas, falaremos dos aspectos que teñen que ver co contexto social, que tamén son de grande relevancia, e veremos as cuestións, unha pequena revisión de como é a situación dos espazos protegidos no caso de dous lugares concretos, un América Latina e outro para o caso de Galicia.